Ola, que tal? Moi bo día. Quería vos enseñar unha cousa. Non podo evitar ver en un tronco vello, aínda que se desfaga das mans, unha maceta maravillosa para as miñas plantas. Queredes ver como a fago? Empezo facéndolle como máis hueco, así donde lle vexo máis o xeito. Despois de poñela, así tamén estaría guai. Ou así de pé. Pero bueno, pareceme que me dá así máis xeito. Toda esta madeiriña que está en descomposición é perfecta para lle botar as miñocas. Hai que acordar sempre de botarlle de comer as miñoquiñas, porque se non marchan. E o serrín gustalle bastante. E a madeira que está así medio descomposta tamén. E agora vamos a coller un pouquiño de lixiviado para despois poder regar un pouquiño a terra ca que vou a plantar as suculentas. Recordade que sempre hai que rebaixalo a 10, o sea, 10 partes de ajo e unha parte de lixiviado. Mollo ben a terra para que agora me sea fácil, por exemplo, coller así como boliños de terra e podelos meter onde queira meter as plantas. É como máis fácil. Tampouco fai falta que sea unha terra moi especial, nin que teña drenaje, nin nada, porque a mesma madeira xa vai ir facendo de alimento para as plantas cando empecen a meter un pouquiño as súas raíces na madeira podre. Vou aproveitar para sacarlle algunhas follas para trasplantar e que teña novas plantas para o ano que ven. Haina que coller con moito cuidado e doblala así un pouquiño para os lados. Ten que salir enteira e con este aspecto. Fago así unha boliña. Para poñer unha planta, por exemplo, así que en un sitio como este que está como plano e non hai moi ben como agarrala, pero justame aquí e quero a poñer aquí, o que fago é poñerse un pouco de terra mollada para que se aguante dereita, como se fora masilla. Agora collo un alambriño así destes finos e pico un cacho, doblos.
E así consigo que en algunhas zonas que son como difíciles de plantar plantas, pero que non me gusta que queden sin nada, que están así como cara abaixo, que é difícil meterlle terra, se me aguanten ben. Como este tipo de masetas levan tan pouquiña terra, necesitamos que algo lle manteña a humedad. E unha das mellores opcións é poñerlle un pouquiño de musgo en riba da terra. Un pouquiño de nada cheganos ben. Válenos así este pouquiño e este que tamén é moi bonito, tamén lle vai a quedar genial. Unha cousa moi importante que vos teño que dicir é que o musgo está prohibido ir a collelo, por exemplo, a monte, porque está en peligro de extinción e está totalmente prohibido collelo, e máis para fins decorativos, non? Que en uns días vai para a basura, eso non se pode facer. Entón, de onde podemos collelo? Pois, por exemplo, da beira dun muro que sabedes que o van a limpar ou así, que lle van a dar cacárcher ou que lle van a botar lejía, ou cando se limpan os teitos dos albollos ou así, que tamén crían musgo, esas boliñas que salen de musgo, que son a la mar de feitiñas, pódense sementar, porque o musgo é unha planta e tamén se pode plantar. Buscadeslle un sitio onde se xa a sombra e plantádelo. E para casos como este, pois está ben ter ese tipo de recurso. Ahora vamos ir metendo así cachiños de musgo polos sitios, simplemente pousándollo. Así. Mirade que cousa máis bonita quedou. Ahora hai que buscar un sitio a semisombra. Non pode estar ao sol porque vai a estar sufrindo bastante mentras non se adapten ao tronco e unhas ás outras. Entón hai que buscar un sitio a semisombra e no que non vayamos a andar moito con el, para que estea quietiño. E todas estas folliñas que lle quitamos, ímolas a aproveitar e vamos a facer que se reproduzan. Só hai que prepararlle así unha camiña que ten que estar húmeda e vamos colocando así as follas. Solo pousándoas. Teñen que ser follas que estean enteiras, que non estean aquí cortadas. Isto tamén ten que estar agora en semisombra e acordarse cando lle faga falta, ao mellor cada día ou cada 2 días ou cando lle faga falta, hai que regalo por encima con un spray para que sempre estea o sustrato húmedo, pero que non estea mollado. E xa vos lo enseñarei cando estean brotando. Pasaron máis ou menos uns 50 días desde que fixen o meu tronco maceta e máis desde que puxen aquí as folliñas. Como vedes, eu teño aquí xa un spray así, colgado con agua, para que non me dea pereza ninguna cada vez que paso aquí. Miro a terra e se ten falta de agua, porque ten que estar húmeda, non encharcada, pois fago así. E así, ao ter aquí o cacharriño ca agua, é como máis cómodo, como que non dá tanta pereza regalo. Quero vos enseñar o bonitos que están xa os brotes. Como podedes ver, non todos van arriba, porque algunhas follas morreron, que non lles gustou o sitio, e outras xa teñen filliños.
Outras parece que van a tardar un pouquiño máis, pero mirade que raíces máis bonitas teñen. E agora vou vos enseñar o bonitísima que está a miña maceta tronco 50 días despois. Día arriba, día abaixo. Como podedes ver, está bonitísimo. Sempre teño aquí tamén outro spray porque recordade que teñen que estar húmedas e non lle pode dar o sol, polo menos mentras non afiansen ben as súas raíces facendo un todo co musgo, ca terra e co tronco que está en descomposición. Así que hai no que estar mollando como continuamente para que estea sempre húmedo. Nada máis, espero que fajades que vos animedes e que cada vez que vexades un tronco podre besades en el unha segunda oportunidade. Fermosísima. Coidádevos, portádevos ben e sede felices.